Son Melania Freire, traballo en deseño de moda, pero en paralelo intento manter a miña producción artística relacionada coas cousas que realmente preciso desarrollar, non? Para min mesma tamén. Traballo co concepto da tradición, coa raíz un pouco, non? Intentando descubrir a través dunha exploración personal dos obxectos da casa dos meus avós, de onde veño, como me relaciono con eso, non? Tradicións que non vivín e como podo traelos á contemporaneidade. Este proxecto chamase en sí mesmo inventario, porque realmente é un inventariado de obxectos e de sensacións a través dos obxectos. Cando chego a casa dos meus avós, descubro cobertores coas iniciales de cada un dos membros, porque eran cousas que se regalaban. O álbum é o arcón, e cando abres descubres unha peza que che fai preguntar sobre as persoas que eran os propietarios, non? Establecendo xenealoxías a través dos cobertores, como explorar esas pezas textiles ou esos obxectos a través da fotografía. Pero tamén introduzco o dibuxo. Os estampados realmente son dibuxados a man nos tecidos sempre. Necesito esa parte, porque además é interesante completar as prendas intervindo nelas. A mí eso disfruto todo, pero é casi o que máis disfruto. A mí sempre me fascinou o Hockney, pareceme un artista total. Vin que había unha retrospectiva na Tate e fun un fin de semana. Está traballada como se fose un cuadro apropiacionista, porque collo fragmentos de cadros da exposición e pinto sobre as prendas. Os patróns están feitos a través de cadros, cadrados superpostos dos que extraigo patrón para facer así como pequenas transformacións dos volumes, como fai el que sempre xoga coa perspectiva. E ao mesmo tempo tamén meter aí a parte da institución e das postais da visita a tenda museo a través de panos donde están impresos a miña entrada da exposición que conservo, ou o logotipo da Tate Modern en diferentes panos ou lugares da colección. Digamos que co pano é como empezo a traballar a tradición. A miña primeira serie, que se chama Panos Herdados, para min é especial porque foi o momento de iniciar como unha aproximación a bagaxe familiar. Entón, o que fixen foi fotografiar como as diferentes xeracións de diferentes familias co pano dunha xeración anterior a elas. Para min foi moi especial e empecé a descubrir que realmente o pano ten moita carga simbólica, porque era un elemento de represión da feminidade, pero creo que se transforma a través da practicidade do rural. Hai como mil formas de atalo diferentes sobre o corpo que falan da túa posición social, da túa propia personalidade. É un elemento de comunicación non verbal de moitas cousas. As mulleres novas que o levaban como un pouquiño cara atrás, desvelando un pouco o pelo, non? Como un acto de rebeldía, creo que aí hai moito. E además creo que nos conecta, porque dando talleres sobre o pano estes últimos anos, recopilei fotografías de época, de diferentes culturas, e era moi similar. Meus pais e meu tío tamén, bueno, teño varios membros da familia que estuveron desde os inicios en Fuxan os Ventos. Sinto-me moi afortunada porque me puxeron en conexión con cousas que para mí son moi importantes e que me desarrollaron. Claro, iso genera un imaginario e unhas ganas de facer tamén, como unha especie de compromiso, ¿no? Si ti me estás legando isto, teño que legar algo tamén. Claro, esa idea do ser galego que transmite Fuxan ou outros grupos da música tradicional que facían recolleitas naquel tempo. Realmente, para min, esa recolleita é falar cos meus avós tamén. E ver que da nada, da falta de recursos económicos e de facilidades, conseguiron que eu sexa quen son agora, que miña nai e meus tíos estudiasen. Iso, para min, é heroico. E iso tamén o transmiten as letras de Fuxan e o lugar no que vivimos, que ten moita forza, non?